Olla a rúa de atrás, ollo chan, ollo mar, ollos que xa... Da relación cos veciños e veciñas. Neste ano e medio tive que tratar con moitos deles, tanto en forma individual como nas distintas asambleas que fixemos por todas as parroquias. Tratamos de resolver as súas demandas dentro do posible, pero todo o mundo tiene unha atitude moi comprensiva, tanto coa situación na que atopamos o Concello, como coa cantidad de cousas pendentes de resolver dende fai moitísimos anos. Grazas á implicación de moita xente. Tiñamos como objetivo que as persoas que vivimos en Barro podéramos disfrutar de moitas actividades que antes tiñamos que ir buscar aos concellos da contorna. A intensa actividade sociocultural que agora temos no noso concello fai que se invirtiran as tornas e que sexan veciños do arredor os que veñen a Barro a disfrutar do que nos organizamos. E todo isto realízase cunha inversión económica reducida, grazas ao traballo desinteresado de moitas persoas as que quero agradecer expresamente o seu esforzo desinteresado. Fago unha valoración moi positiva, xa que foi moita asistencia. Tanto as asambleas que celebramos na Portela e en Curro para informar do proxecto da A57, como as que fixemos cos veciños de Barro e de Perdecanai, para dar a coñecer o proxecto de pista da parcelaria, ou as que celebramos en cada unha das parroquias para explicar a xestión do goberno e recoller as opinións e as propostas de forma directa de todos os veciños e que nos serviu para decidir os investimentos que se incorporaron aos distintos orzamentos municipais. Sen lugar a dúbidas, unha das primeiras medidas do goberno a das que estou máis satisfeito foi a ampliación do patio do colexio. Con esa ampliación, os rapaces e rapazas que van ao noso colexio poden disfrutar dun espacio moito máis amplio para as súas actividades de lecer. O ano pasado tamén investimos moito en parques infantiles, tanto en reformar e reparar os que xa estaban construídos como coa construción do novo de Cancrallo. E logo, houve por primeira vez unha ludoteca do verán en Barro na que as familias poideron compatibilizar a súa vida laboral coa vida familiar. Coido como a sociedade que se preocupa dos nenos e nenas está investindo no seu futuro. Éramos conscientes das grandes carencias que había en Barro para que as persoas de máis idade poderan desenvolver todo o seu dinamismo e a súa vitalidade. Por iso, puxemos instalacións axeitadas ao seu dispor e apoiamos todo tipo de iniciativas para o seu disfrute. A necesidade dun novo centro de saúde no noso concello é algo evidente tanto para o goberno municipal como para todos os veciños e veciñas. O centro existente xa se construiu fai moitos anos e, ademais de ter un grave problema de accesibilidade, as súas instalacións non reúnen as condicións necesarias para que a atención e o servicio aos seus usuarios se fagan nas mellores condicións. É por iso que, ademais de transmitirlo ao delegado territorial da Xunta nunha recente reunión que tuve con el, xa solicitei tamén unha entrevista co conselleiro para conseguir o compromiso de que se inician os trámites para a construción dese novo centro de saúde a maior brevedade posible.